Chicas non, eu chicas ali non tuve ninguna. Os pensarán outros non. Eso cada un presume da súa maneira, non sabes, hai que fala o castellano, aunque sean de aquí, hai que non. Agora nosotros temos moitos... Eu capaz é que... Pero hai quen ten moitos anos e nós ten moitas chicas. Sí, hombre. Ai, bueno, chicas non, Chicas, eu non. Eu non teño chicas. Agora non teño chicas. Era o que les pelearon por día a día. É que le pelearon por ti, eu, por mí non. Un vello de 85 anos. É real, é tirar unha a outra, é agarrarse, cuidos a... Non, xa me dixeron a mí que foron culpa túa. Eso depende, se eran gallegas, había que falarles o gallego. Se eran castellanas, había que hablarles o castellano, non? Que o sepan. Que guapa estás, que bonita eres. Aí está. Que tipo tienes? Que buen tipo tienes, que... Diría, que besos te daría e que me darías, e todo eso, non sabes. Es un... A ver, como... Cada un... A ver, que... Ten que defenderse como poida, non é? A ver, que cariñoso es, tal, a ver cuánto... A mí sempre me gustaron as chicas cariñosas. A mí tamén. Eu diría, oi, que bonita estás, que tipo tenéis. Como estás de buena, Debes de estar buena, Si te hablan castellano, pues les hablas el castellano un poco. Eso mismo. Aunque el deje es otro, el deje no lo dejamos nosotros, siempre queda el gallego. Aunque sea que hables el castellano, siempre queda el gallego. Para nosotros eso. Sí, eso sí. Bueno. Eu falo. Este son José Arcadio, isto foi dos primeiros cando contratamos a Noa, unha redactora que é magnífica, foi dos primeiros, foi a Vilalba e dixo, bueno, vou sacar a preguntarlle aquí a dous vellos que opinan do galego. Claro, fliparon porque, bueno, empezaron a falar do que lle deu a gana, por suposto, como ten que ser, pero, bueno, fliparon bastante. Bueno, o conto é que ao longo desos 2 meses fomos creando un montón de material e, bueno, xa de cara ás últimas navidades, o último Nadal, decidimos que íbamos deixarnos de hostias e facer a web. Ben, nesos 2 meses ocurriron historias de todo tipo, o sea, dende xente super maja que quería, super riquiña, perdón, que quería contar a súa historia e despois invitaba a xente a que graváramos a máis xente a falar, ata a pobre Noa, a nosa redactora, unha vez no Paseo Marítimo da Coruña, deronlle unhas hostias cun bolso, unha vella, por decirlle que estaba grabando un documental sobre o galego. Dicindo que aquí se habla castellano, no temos grabado. Un rapaz pequeno que decía, no, yo odio el gallego porque me lo dicen mis padres, non sei que, cantou unha cousa bastante, non podemos publicarlo porque non temos o permiso, estaba o pai ao lado, ao final non deu o permiso. Pero, en xeral, todo foi unha experiencia moi boa, non? Empezamos a montar os vídeos, a facer un pequeno traballo cos vídeos, que basicamente era cortar determinados cachos, colocalos un detrás de outro, creando unha pequena historia e colocarlle este dibuxiño ao final e outro dibuxiño parecido adiante, o sea, o traballo de montaxe é mínimo e o traballo de grabación é mínimo, o sea, gravar un vídeo eu falo, como se gravo a ti, pois a cámara, contas a túa historia, eu paso ao ordenador, corto os cachos onde estás ou pensando, e publicamos, colocamos un rollo, o sea, decidimos que o proceso tiña que ser moi fácil, non podía ser nada moi elaborado, porque necesitábamos a posibilidade de que se grabamos un vídeo pola mañá que é interesante, telo publicado pola tarde, que non nos rompera a cabeza, porque o que importaba era o propio contido do vídeo. Bueno, decidimos montar a web do que falamos agora, Nadal, antes de Noite Boa, colocamos unha pequena preportada, donde tiñamos que vos poño para que vexades unha pequena mostra do que hai en Eu Falo, despois veremos outros vídeos. Bueno, colocamos esta preportada que agora se pode ver aquí, e que, bueno, basicamente isto. Pois en galego, porque é a miña lingua, é o que me gusta falar, e punto. Cando toca a muller, teño que falar o que me manda ela. Bueno, eu normalmente falo castelán, no? Pero na casa os meus pais falan gallego, entonces falo con eles tamén. En español, sempre. De feito, eu só coñezo 2 persoas que falen galego todos os días. En castellano, porque, non sei, mis padres sempre me hablaron así e é el idioma que sé desde pequeño. Bueno, sé los dos, pero solo hablo castellano.
Mira, hablo el castellano porque cuando era pequeña nací en la aldea y me obligaron a aprender el castellano y a hablarlo correctamente. Lo aprendí como lo aprendí, pero bueno. Porque a mí me gusta el gallego, yo no lo hablo porque no tengo facilidad de palabra para hablar en gallego, porque es que ni idea. Ay, yo, por lo que yo siento, la raíz, porque si los hijos de los emigrantes sabemos el gallego, el que vive acá, ¿por qué no sabe el gallego? En casa, con mis padres en Londres, nosotros le hablábamos castellano, yo y mi hermana. No, nosotros le hablábamos en inglés. Ellos nos hablaban en gallego. Ai, tanto falo en gallego como falo en castellano, depende con quen fale, porque se veñen os netos ou os fillos, pois mira, algunha vez en castellano. De cando lle falaba gallego ás miñas nenas sendo pequena, típica que me dicía, muller, como lle falas gallego, que bonita que é. Sí, o sea, é verdade. Eu en galego, por que? Pois por inercia familiar, basicamente. Porque en Vila García, por inercia social, estaría falando castelán tranquilamente. Eu falo. Hombre, el gallego siempre se asoció a gente más de monte. Sí, al contrario que en Cataluña, que lo habla la burguesía, el catalán y tal, aquí es todo lo contrario. No sé, porque no es lo mismo decir hola, buenas tardes, que decir hola, buenas tardes, quero un cupón. Hola, buenas tardes, quero un cupón, pero eu creo que é unha lingua máis delicada, máis que logo refínese máis nos oídos da xente, claramente. Falar o gallego nas cidades era unha vergonza. Eu teño 80 anos e non me van a facer falar o gallego que escribiron agora. Porque se eu nací e non me vim de aquí e falei toda a vida así, non pode ser o gallego de agora. Ten que ser o de antes. Eu non me callo na cabeza que se di Jalacante, nin Galicia. No, yo no sé ahora como lo hablo, pues no lo hablaría bien. Eu como de agora non. Eu falo galego. Estamos en Galicia, deberemos empregar o galego. Eu sou partidaria de facelo. Antes sempre castelán e, sin embargo, agora cambiei castelán e galego. Estar dispuesta, yo estoy dispuesta a todo, pero no te puedo decir si algún día voy a hablar y pensar en gallego y crear frases en gallego. A mí. Hombre, no, si me veo obligado, no. Hombre, obligado no, pero si es necesario. Si es por una ayuda, pues ya. Si es necesario, sí. Si a mí el gallego me gusta, lo que pasa es que hablando gallego no me veo. Yo creo que siendo gallegos deberíamos de respetar más el gallego. Y no que por el simple hecho de hablar en gallego que seas un jañán, ¿entiendes? Es como que vivimos día a día y no vas a... Yo no lo voy a cambiar. El gallego no se pierde, hombre. No se va a perder. No se va a perder. Por mucho que tal, no se pierde. Ahora que, como te decía antes, que nos pongamos a hablar todos gallego, como se habla vasco en el País Vasco, eso no creo que pase aquí. Ahora que perder, no se pierde. No se puede perder. Es joder... Somos gallegos, tenemos que hablar gallego. Pero, tú crees que en la vida se pode perder el gallego? Bueno, é ti porque non fala logo gallego. Non falo gallego, compañeiro. Además non dicen que para falalo ben que hai que aprendelo na escola. Non dicen, todo fala no gallego con soltura porque é moda. Mas para falalo con xeito hai que mamalo na escola. En teoría ten que ser o 50% das asignaturas en galego. E se é unha que é o galego, xa hai que darle nada. Non é... Historia sempre está en gallego tamén. Historia está o libro en galego, pero está o libro. Os libros están en galego, pero o profesor non explica en galego normalmente. O gallego non se perde porque cada vez estás falando máis, porque encima de que queren tirar en contra del, pero a xente sigue falando. A mí se me educaron en galego e non salín mal de todo. Así que creo que tamén os meus fillos, se non salen mal de todo, non hai problema. Si yo no lo hablo, ella no lo habla, nuestro nieto no lo va a hablar, seguro. Bueno, tenemos amigos que hablan en gallego, se la prestaremos durante largas horas para que aprendan las lenguas. Eu falo.